Hoxe en Ata Cociña poñémolo pichama e preparamos unha receita especialmente indicada para combater o insomnio. Que hai de certo en que tomar moito azucre pode provocar diabetes? Atentos os lambreteiros porque Dani encargarase de poñelo punto sobre o i neste espiñento asunto. Damos bolas claves para tomar correctamente un café e gozamos dun cóctel cun gran toque doce. Comezamos, pasade ata a cociña. Ola amigos, presento vos o noso protagonista de hoxe, o Wok. Para que vos tamén saibades de que vai a nosa receita, imos a ler o correo que nos enviades desde a casa. Xa sabedes, calquer desafío como este, o noso enderezo electrónico. Hoxe, fálanos Quique, de Tui. Quique, contanos que dende hai algún tempo ten problemas para dormir. Cústalle bastante conciliar o sono e esperta con facilidade. Dinos que lle recomendaron infusión relaxantes e unha dieta apropiada na cea. E que non lle deixe con fame, pero que tampouco sexa demasiado pesada. Pero non sabe como se fa isto. Quique precisa de algunha idea antes de que o tema da dieta lle quite aínda máis o sono. Bueno, realmente é certo que o tema do insomnio un pouquiño a suxestión tamén, non? Canta máis necesidade teñamos de dormir, ao mellor máis ansiedade xeramos e máis problemas temos para dormir. Eu, o prato que lle plantexo hoxe é un wok, porque é un wok de moitas verduriñas, bastante lixeiro. Sabemos que unha cousa importante á hora de comer, pensando, pois, ao mellor en ter problemas de insomnio, sería unha comida que nin nos sacie demasiado ou nos deixe demasiado cheos, nin que nos deixe con fame. Entonces, a idea, vamos a preparar un wok de verduriñas. Vamos a introducir moita erva, moita verdura de folla verde, porque ten moito ferro, igual que o polo sin pel. Este o ferro fai tamén que nos propicie, digamos, o sono, ou se temos algún problema de insomnio, pois que sexa un pouquiño máis levadeiro. Entón, por un lado, primeiro que vamos a facer, teño aquí esta auga a ferver, imola salgar, imoslle botar unha gotiña de aceite. En esta auga, o que vamos facer é blanquexar un pouquiño estas cenorias baby que teño o meu carón, unha vez que recupere a fervura. E no cuoco que vamos facer, en primeiro termo, é marcar a nosa peituga. Vamos a cortar en dados. Bueno, sabedes que o wok é de orixen oriental e na medida do posible habería que cortar todo en cachiños, en anaquiños que se poideran despois comer con palillos. Precisamente por eso todo ten esos dadiños e non temos a necesidade de utilizar o garfo e o coitelo. Ben, estas cenorias xa as metemos dentro. Vamos a axudarlles a que se sumerxan completamente. Xa estemos, sabedes que despois pois prepararemos o noso típico baño maría invertido, é dicir, un bol de auga con xeo, e xa sin máis vamos lle dar lume o noso wok. Vamos a cortar a peituga, vamos a cortar unhos dados. Primeiro, o que facemos é sacar unhos filetes, aproveitamos a sacar o que se lle chama o solombo da peituga, por unha parte, e despois xa simplemente facemos tiras finas. Deste xeito, reducimos, digamos, a peituga a dadiños de bocao. Neste caso, inda que moitas veces vos digo que as carnes as vamos a salgar ao final, neste caso vamos a botarlle xa un pouquiño de sal e pementa. Eu o tema de salgar as carnes ao final, máis que nada, utilizo para carnes roxas e carnes pois para comer un pouquiño máis o punto e en definitiva que lle podemos chamar un pouquiño máis nobles. Vamos un pouquinho as mans e xa podemos escomezar. Xa vos digo, un pouquinho de sal na propia tabua, vamos engadirlle tamén pementa negra rallada ao momento. Ben, para traballar no wok, que hai que ter en conta? Ten que estar, por un lado, moi, moi, moi quente. Para traballar no wok, de feito, xa ten esta forma por algo para aproveitar a temperatura que collen as paredes, de acordo? Entón, sempre temos que traballar o xénero de tal maneira que se vaya traballando por todas as paredes, tanto a carne como cando engadamos as verduras, e incluso ten esta forma tamén, vou ir botando a peituga, ten esta forma tamén, porque cando queremos engadir pois algunha salsa ou algún alcohol, que por ali se utiliza moito o sake para cociñar, se nos o engadimos xa polo bordo, prácticamente se evapora o momento e só queda o aroma, non nos auga para nada o que a nosa elaboración. Fíjate que prácticamente non o movo nada, e deste xeito, cando, digamos, os azúcares da carne se selan, pois xa non se pega e se separa da parte de abaixo perfectamente. Vou ir nun segundiño hasta o conxelador para sacar o noso xeo para enfriar as cenorias baby.
se non encontrades estas cenorias, podedes utilizar perfectamente a cenoria normal, de acordo? Ben, o noso bolciño de agua con xeo, e xa aproveitamos para quitar as cenorias. Vamos a cerciorarnos do punto sempre, con coteiliño, pinchamos, parece que ainda lle falta un chisco, voulle deixar medio minutinho máis. Salteamos. Temos que separar un poquinho a carne. O que vamos a facer, lógicamente, é este polo, telo marcado ahora neste momento, pero vámoslo a apartar e incorporaremoslo a elaboración ao final de todo. Se vedes que algún cachiño queda coa parte, digamos, crúa por arriba, pois damos a volta con un poquinho de cuidado. Se non vos manexades cos paliños, podemos utilizar perfectamente calquer tipo de escumadeira ou trebello de madeira, de acordo? Vou coller un platiño para sacarse a peituga. Tampouco queremos pasala demasiado de punto, porque ainda vamos a introducir nos últimos minutos da cocción do prato, co cal ese puntiño que lle faltaría por cociñar na parte interior quedaría completamente cociñado no último momento. Eu penso que xa o temos, poderemos sacar xa para fora. Quieto, non vos suicidedes. Aí, isto xa podemos pasar a lavar. Pasamos un pañiño e agora sí que xa seguro que podemos quitar as cenorias. Perfecto, isto temos listo. O que vamos a facer é telas, xa sabedes, uns minutiños, tampouco queremos que se auguen, que pillen un pouco de frío, e xa se poden quitar pois a un escurridor ou un pouquiño de papel secante, de acordo? Mentres isto se enfría, o que vamos a facer é dar paso á nosa sección de que hai de certo en. Ola Dani, miña avoa sempre está tomando moitos dulces e quería saber se é verdade que tomar moito azúcar pode provocar diabetes. Fixadevos en que formas máis bonitas se nos presenta a veces o azúcar. A verdade é que é difícil resistirse, pero non é certo que o azúcar provoque diabetes. É dicir, nós cando consumimos azúcar precisamos que no noso corpo haxe unha hormona que se chama insulina, que é a encargada de regulalo. Entón, a diabetes non é o exceso de azúcar en sangre, senón é a falta desta hormona, da insulina. Moitas veces o problema ven dado porque os produtos que teñen moito azúcar tamén teñen moita carga calórica, co cal poden producir obesidade e contribuir deste xeito a desenvolver a enfermidade da diabetes tipo 2. Ben, o que hai que ter en conta cando nos diagnostican diabetes é sobre todo a cantidade da inxesta e os momentos do día nos que comemos. Temos que regular moito a inxesta de hidratos de carbono, sobre todo o azúcar, telos controlados e deste xeito facer que o corpo os asimile dun xeito natural. Arrancamos xa con o noso wok de verduras. Xa vedes, un pouco de xudía redonda utilicei neste momento, podedes utilizala pois en conserva ou senón pois darlle unha pequena fervedura como fixemos coa cenoria e introducilas no wok. Sempre o lume ao tope. E o que temos por aquí tamén é uns bastóns de cabaciña. Ímola introducir en cru completamente, porque nós o que queremos nestes woks son as texturas un pouco crocantes e comer sempre a hortaliza ao punto. Entón, ainda vamos a esperar un chisquiño para introducilas. O que vou facer na mentres é, cun tomate pera, sacarlle o que é o concasé de tomate. Xa me tedes visto facer esta operación máis dunha vez. E consiste en desprover o tomate da súa pel e das súas sementes, de acordo? Entón, o que facemos é, dependendo o tamaño do tomate, cortar en 4 ou en 6 cuarteirons, temolo así deste xeito, sempre cun ollo aquí. O wok é un elemento que colle moitísima temperatura e temos que estar traballando prácticamente de cotío. Vamos a baixarlle un pouco para asegurar, colle un par de bolciños para seguir co concasé e imos aló. Entón, o xesto é o seguinte: o que temos que facer é trincar un poquinho a pel do tomate, ir xirando hacia baixo, e deste xeito conseguimos sacar a pel enteira. É un proceso que faremos con todos os nosos cuartos de tomate.
Molliño sempre aquí. Isto vai collendo unha pinta estupenda. Nos seguimos con oso. Non vos preocupedes se ao principio desaproveitades un pouquiño, porque é normal, de acordo? Pero que saibades que cun pouquiño de práctica e un pouquiño de maña acaba salindo a peza dun golpe. Perfecto, só nos queda un. Xa vedes, eu sempre recomendo, cando é pois, pa pelar máis tomates, estamos falando de un kilo, un par de kilos, para facer unha salsa de tomate, pois podense botar en auga a ferver cun cortiño na parte de embaixo, despois unhos segundos a auga con xeo, enseguida dan a pel. Pero para un tomate non temos que poñer un par de tixolas, xeo, etc. etc. Vamos xa coa cabaciña cortada en bastón, se vos fixades neste caso sí que lle deixei a pel, porque aparte de ser o sitio da cabaciña no que hai máis vitaminas, tamén lle axuda a guardar unha consistencia. Se utilizamos só a parte de dentro, pois enseguida se nos desfai e non nos vai quedar ese toque crocante que realmente é o que buscamos. Conseguimos co concase, xa temos quitada o que é a pel e agora vamos a quitar as sementes. E simplemente o que nos quedarán pois son estos liscos de tomate completamente limpios. Sacamos yo, xa vedes que cos dedos se saca con relativa facilidade. Non ten secreto ningún. Xa o temos, vamos a secar un pouquiño a nosa taboa. E listo. Bueno, decirvos que o concasé, digamos, sería esta técnica. O que poderíamos facer é agora darlle un corte diferente. Eu, neste caso, tampouco os vou cortar demasiado pequenos, simplemente voulle pasar un coitelo. Rematamos con isto e preparamos o noso trago de hoxe, misturado non axitado. O noso trago de hoxe chámase Sweet Bomb, bomba doce. Adivinade por qué, acabo de botar 6 culleres de leite condensado. Ahora imos con 2 porcións de xeado de vainilla. Fixadevos a textura na que o teño, sacado da xeadeira un pouquiño antes para favorecer o triturado. Un iogur. E vedes que teño aí un pouquiño de canela en pó que utilizaremos para o remate. Isto está listo, poñemos a máquina a traballar. Perfecto. Temos aquí o noso vasiño. Cando vemos que está completamente homoxéneo, podemos parar de triturar. A conta xusta. Rematamos pola parte de arriba con esa canela en pó. E cóctel listo. Aí que tedes o trago de hoxe, Sweet Bomb. E aquí seguimos con oso salteado de hoxe. Xa vedes, integrei o concasé de tomate que fixemos anteriormente, e agora co que vamos é coa espinaca. Xa vos teño falado moitas veces, inda que parezca moito volumen a hora de introducila pois no wok ou na sartén, xa sabedes que se queda en nada a medida que vai collendo temperatura. Procurade tomar a espinaca o máis fresca posible. Hoxe xa encontramos bolsas no que se chama atmósfera controlada. A verdade é que non ten nada que ver coa espinaca conxelada, de acordo? Bueno, decirvos que a espinaca é unha planta que ten unha alta capacidade de fotosíntesis. De feito, estáse experimentando con ela para introducila nos paneles solares, unha proteína que teñen para facer que produzan moitísima máis enerxía solar, xa vos digo, por medio dunha proteína sacada da espinaca. Vale, témolo listo, xa vai collendo temperatura. Que máis nos quedaría? Simplemente engadir os anacardios e teño por aquí tamén unha mandarina que vamos a introducir. Simplemente esta sí que non a vou a pelar como fago a veces coas laranxas de quitarlle a pele e tal, porque é moitísimo máis fina. Vamos a poñer deste xeito, xusto no final, para que se deteriore o menos posible. O anacardio podedelo
triturar, podedelo picar un poquinho a coitelo. Eu prefiro botalo enteiro, de acordo? De feito, normalmente, co salteado, ele xa se vai desfacendo nesas dúas metades que ten, e senón así enteiriño, tamén queda de maravilla. Vamos salteando. Dirvos que o anacardio tamén é un froito seco que ten moitísimas aplicacións, tanto nutricionais como medicinais. É originario do nordeste brasileiro. E o certo que se utiliza, aparte de para facer doces, tamén cosméticos e incluso algunha mediciña, de acordo? Xa o temos prácticamente listo. Vamos a engadir, pois, estes 5 anaquiños de mandarina. Seguimos salteando. E, como non podía ser de outro xeito, vamos a esperar que colla ben de forza o lume e llevamos a engadir unhas gotiñas de salsa de soia para rematar o noso salteado. Temos prácticamente listo. Antes de engadir a soia, vou recuperar o polo. Se algo de preve soltou no prato, tamén yo incluímos. Isto xa vai collendo unha pinta fina, fina. Ben, salsa de soia. Mentras isto reduce, imos mellorar os nosos modais na mesa. Imos ao diccionario de boas maneiras. Xa vimos anteriormente que a marxe de maniobra baleira da cunca é moi importante. De todos os xeitos, se temos a cunca cheia hasta arriba, sorbela como un canciño nunca é unha boa opción. Se nos cae algo de café no prato, o que non podemos facer en ningún momento é volvelo, inda que o disimulemos intentando mirar a marca da baixela. Por suposto, tampouco podemos lamber o prato. Falando despois da culler, a culler simplemente se usa no café para remexer e para diluir o azucre. Non podemos facer ruidos estridentes coa culler e tampouco podemos golpeala despois para deixala limpa. Por outra parte, dicirvos que o café é café, non é consomé. Hai que bebelo desde a cunca, non a culleriñas. Se Juan Valdés quixera consomé en vez de café, non creo que recollera os grans dun en un. Imos co empratado. Sabedes que neste caso eu elexín pois un cuenquiño que nos recorda un pouco así a louza asiática. E simplemente aquí non nos vamos a matar demasiado no que é a estético empratado. Sabedes que todas as verduriñas están ao punto, a corta estadiña que colleu desde que lle botamos a salsa de soia. Eu penso que é un prato que viste por si só. Todos xeitos, imos lle axudar con un pouquiño un par de herbiñas que colocadas como camán non quedan de ningún xeito. Perfecto. Penso que esa ración é máis que suficiente para que o noso amigo concilie o sono. Vou lle poñer unhas herbiñas frescas, un poquinho de tomiño. Rematamos con flor de sal, como a sempre. Un poquinho de pimenta roxa e gota de aceite de oliva. Bueno, recuperando un pouquiño o tema do insomnio, dicirvos que todo o que son arroces, pastas, cereais, son hidratos de carbono de absorción lenta, co cal, pois digamos que unha dieta ou unha cea con alto índice de hidrato de carbono e pouca proteína pode axudar a conciliar un pouquiño mellor o sono. E senón, como vos había dito, pois o ferro, por exemplo, que se presenta nas legumes de follas verdes, o polos en pel, ou senón tamén o leite desnatado e a carne magra conteñen vitamina B6 que, pois, a súa carencia tamén pode facer que ocorran causas de insomnio. De acordo, vimos co prato de hoxe. E aí tedes o salteado de polo con verduriñas e o wok. Entonces, Quique, pois deséxoche 12 soños, que concilies o soño, xa me contarás. E vos, desafíos como este son os que queremos aquí no programa. Cando me vexades aparecer, pasai ata a cociña.